o fluvial, esta zona fluvial que tuvera isto do amarres, uns bons muelles, despois seguiría co campo do Codesal, que está aí todo abandonado, que é unha pena que este abandonado, e tanta falta como fai. E logo seguiría co paseo que sigue hasta La Miña, ese paseo que nos faría falta que estuvera tamén mellor adecentado. Iso por outro. Logo, o que é a playa? A playa xa que temos un problema bastante gordo co goberno central, pero tamén teria que ter unhas boas limpiezas e que estuveran en mellores condicións, en aseos, en todo o que necesita. Logo seguiría aquí arriba, na calle desta de circunvalación Santa Tecla. Esta calle que está sin aceras, con peligro para os viandantes e para todos que pasean por ela. E hoxe algún quer facerme alguna pregunta, non hai problema niño, nin inconveniente que me falle. Teria que ser feita xa no primer ano, terminala de facer, porque neste momento xa está media feita. A segunda sería a reclamación do Castillo de Santa Cruz, que está totalmente abandonado, pola disposición de todos os veciños, para que o poidan visitar e terminar de arreglalo. Xestionar diante dos organismos competentes e retomar a adquisición de terrenos para a construción do parque empresarial, que é unha das cousas máis importantes que se deberían de facer, que a única forma de que as empresas veñan a este pueblo e non se vayan as poucas que existan. O que xa dixo buena, a construción das beirarrúas no que é a circunvalación ao Monte Santa Tecla, beirarrúas do que é desde San Roque hasta as Cachadas. Outra cousa sería o plan de ordenación de tráfico, que é unha das cousas máis importantes que en este momento nos fai falta, o que é o plan de ordenación de tráfico, e buscar a solución de apartamentos. Despois, a saída sur do Porto, que o que é o Porto en este momento non ten salida. Ten a salida unha única dirección, pero nos momentos que hai procesións e hai festas do monte, sabemos o que pasa con a policía, que se ten que pôr con pauciño e traer para cá e levar para cá, non? É a única salida que ten o Porto en este momento. Entón, buscarlle unha solución das máis importantes. E do resto, pois, das actuacións máis importantes serían esas, as que nos entendemos que serán as máis importantes. Para presentarme, soy Carmen, mi nombre es Carmen, y pertenezco a lo que es el grupo como tercera candidata. Es un grupo independiente, tanto a nivel político como de otra índole. Y ideológicamente somos un abanico, lo formamos un abanico. Quisiéramos, si llegamos a ello, nuestro fin es, sobre todo, trabajar con transparencia y con honradez, porque hoy en día es fundamental. Hoy en día es fundamental. Y luego, bueno, pues trabajamos bastante bien, no tenemos ningún problema interno y poco más. Somos un grupo independiente, totalmente.